boas tardes. Son José Luis Blanco, son do Politécnico de Lugo, son profesor de Electricidade e Electrónica. Este xa é o terceiro ano que estamos aquí en FP Innova. Xa estamos desde os seus inicios. Os dos primeiros anos participamos con dous proxectos relacionados co tema de domótica e automatización de edificios e este ano estamos con un tema sobre automatización industrial. Temos, digamos, dous temas. Un é unha modulación dunha central de aspiración e a outra parte é a célula automatizada. Modulación dunha central de aspiración. Neste caso, de que central de aspiración estamos a falar? Falamos dunha central de aspiración que temos instalada nos talleres de protésico dental do noso centro. Sí, bien. Os rapaces deste ciclo, do ciclo de protésico dental, necesitan facer operacións de mecanizado en todo o que son as pezas dentarias, de todas as prótesis. Entón, no noso centro que temos é un sistema de aspiración centralizado que ten un funcionamiento de todo ou nada. Que é isto de todo ou nada? Que simplemente o feito de que un rapaz necesite aspiración, un solo rapaz, fai que a central traballe ao 100%. Independentemente se é necesario ou non é necesario. Que provoca isto? Isto o que vai a provocar este, digamos, que o motor que move esa central é un motor de 4 kW, vai provocar uns excesos de depresión en todas as canalizacións, unhas velocidades de aire excesivas, e a realidade é que cando un solo alumno necesita traballar en ese posto, o que hai que facer é abrir as bocas de máis mesas. Entón, o que pensamos foi isto de facelo máis eficiente en todos os sentidos. Despreocuparse de se están abertos as succionadoras, se o rapaz colocou ben os tapóns, etc. Entón, o que propoñemos nós foi unha mellora na facer unha regulación automática dese nivel de aspiración na central, de acordo? A instalación que temos feita é unha instalación fixa, estas son as canalizacións por onde facemos a aspiración, e a solución proposta foi facer unha detección de que postos de traballo se están a empregar por parte do alumnado. Digamos que o tema de facer a detección é relativamente sinxelo. O rapaz, cando necesita traballar nun posto destos, o que fai realmente é conectar unha peza metálica na tobera de aspiración. Entón, de unha maneira sinxela podemos detectar eso mediante uns sensores inductivos que van ocultos na base do plano de traballo. E o que quixemos facer foi resolver un problema, pero digamos dunha maneira orientado a como se resolven os problemas de automatización na vida real. Isto está todo nun mesmo espacio. Resolver isto empregando PLCs dunha maneira sinxela e rápida sería facer un sistema centralizado e levar eses datos ali. Pero a miña idea e o que estamos propoñendo nós é aproximar a realidade ao centro educativo. Entón, isto se planteou como unha actividade cos rapaces de automatización e robótica. Entón, planteamos un sistema completamente descentralizado, con unha rede de comunicación, un PLC e un SCADA para visualizar o estado da instalación. Digamos que fixemos foi adornar a instalación, facela visual. Desde o punto de vista técnico, a instalación está executada desta maneira. Temos todos os sensores magnéticos, inductivos, abaixo. Pasamos a uns colectores, os levamos a unhas cabeceiras. As cabeceiras son de vago, concretamente. Estas cabeceiras están todas comunicadas con Ethernet industrial, que levamos toda esa información, chega ao PLC, facemos unha visualización, un pequeno escada de como está a instalación e manexamos un variador de frecuencia que será o que finalmente me regula a potencia de aspiración. En un principio non é unha solución demasiado complexa, todo hai que dicilo. Resultado final, se fixa unha escada ad hoc para esta instalación, é moi visual, ao profesorado lle gusta, é moi colorida,
se van vendo que postos están traballando nese momento, de acordo? E para traer aquí a Innova o que fixemos, como non podíamos traer a instalación real, o que fixemos foi unha maqueta didáctica, pero co control real que temos instalado ali. Ese foi un pequeno proceso de fabricación e a temos ali pois, no stand noso, vale? Este, digamos, foi unha das partes do que temos ali exposto. E a segunda parte, que é máis complexa do punto de vista técnico, é o tema da célula automatizada. Que é unha célula automatizada? Ao fin e ao cabo, unha célula é un conxunto de outras unidades e que están, digamos, coordinadas entre sí para obter un produto final. É un proceso de produción feito a escala. Un proceso de produción feito a escala que non quere dicir que non se comporte como un proceso real. Principalmente, isto foi casi unha aposta personal, que me involucrei en ela, porque creo que na FP temos que inculcar aos rapaces, sobre todo, as postas en marcha, as realidades das instalacións do mundo real, das industrias, de como se manipulan digamos, os componentes, como se fabrican os produtos, que tipo de sensórica existe na línea de producción, todo isto. Entonces, canto máis podamos aproximar todo o que hai fora ao centro de ensino, eu creo que melloramos na calidad do ensino. Teño que dicir que eu, antes de dedicarme á docencia, fui un técnico de mantemento en Leite Pascual, entonces, digamos que teño un tic ou unha obsesión con todo isto. Quero acercar o que hai na industria ao centro de formación. E isto foi casi un reto personal que me levou casi hasta perder kilos. E, bueno, creo que ao final o resultado tamén merece a pena. A célula automatizada que temos abaixo ten un núcleo central que, digamos, este foi adquirido, pero, digamos, só se comprou que a estrutura de ferro ou aluminio, vale? E os cilindros. Todo, ademais, o control, cableado, montaxe, todo se fixo. Digo que é o núcleo porque esta célula, a tal como está agora, non ten nada que ver. Esta célula está formada por distintas partes funcionales. Ten unha parte de transporte, ten unha parte de cargadores de piezas, ten unha parte de sensórica para a comprobación de defectos en piezas, ten uns sumideros de desechos, ten un manipulador de 3 eixos, ten unha prensa e ten un almacén vertical. Un almacén vertical, digamos, calquera industria que se precie, os produtos finales, a parte de almacenaxe, está automatizada completamente. Un exemplo moi claro temos nas farmacias, o que pasa que este almacén é un almacén de 28 posicións, e nunha farmacia igual temos miles de posicións. A filosofía é que o produto chegue ao final e se coloque na súa posición que nós decidamos que se coloque. Que cousas hemos añadido a este conxunto de aluminio? Pois, digamos que o aporte propio do noso centro foi todo o control. Facemos con Siemens a visualización. Hemos integrado comunicacións industriais. Toda a periferia, despois veremos, vos digo un apunte do que é isto de periferia. A periferia distribuída de autofabricante de Vago ten un sistema de reconocimiento de visión artificial de Krones, que é unha empresa americana, punteira en el reconocimiento de patrones de imaxe. E hemos integrado tamén unha parte, digamos, o nivel máis baixo da pirámide de automatización, que é a sensórica. Da pirámide de automatización, os sensores, que é a parte que está realmente en contacto co proceso, era o único nivel desa pirámide que non estaba digitalizada. Hasta agora os sensores eran tontos. Detectaban a unha determinada distancia e se eu quería cambiar ese set point, teño que ir ali e modificalo físicamente. Con este protocolo de comunicación, os sensores pasan a ser intelixentes. Xa podo acceder a eles de forma remota,
Podo reconfiguralos sin ter que ir físicamente a xunto deles. Isto, hoxe en día, sabemos que os produtos cada vez son máis personalizados. Hoxe, Coca-Cola fabrica un centenar de palés que pon Ana, outros poñen Pepe, outro Manuel. Como reconfiguro unha línea de produción para que faga unha cousa e dentro de 10 minutos faga outra? É inviable ter que ir físicamente ali a reconfigurar todos eses parámetros. Utilizando todas estas comunicacións, todo eso se pode facer con un solo clic. Se reconfigura automáticamente porque todo está conectado. A nivel de señales físicas, bueno, pues temos unhas cuantas, entradas analóxicas de alta velocidade, temos encoders de posición, saídas digitais. Digamos, esta é unha foto que sacamos ayer. Todo o que hai aquí, digamos, etiquetado, é todo aquilo que non traía e se lle puxo a maiores, o puñamos no centro. Todo o tema de comunicacións que están na parte traseira. Cando falei de periferias distribuídas, hoxe en día o que se fai, se absorbe a información donde se genera. Teño unha máquina que procesa, que fai, bueno, unha prensa. Eu absorbo a información ali e a transmito a través dunha rede de comunicación. E o controlador, que estará en outro lado, executará o programa e realizará as funcións pertinentes. Todo eso o temos integrado aí. Non era necesario, pero repito, teño unha obsesión con que o que se fai fora o teñamos no centro. Periferias distribuídas. Creámoslle un punto de acceso wifi para poder acceder a ela remotamente e tamén podemos acceder con un escritorio remoto, nunha tablet podemos manexar ese proceso. Temos un maestro IO-Link, que é o protocolo que utilizamos para a comunicación con sensores e hemos añadido tamén un sensor de visión artificial. Gran parte dela, teño que facer un reconocimiento aquí a un compañeiro de fabricación mecánica. Temos a sorte no Politécnico de que é un centro de toda a vida na que houve fabricación mecánica e electricidade electrónica, por lo tanto temos uns equipamentos importantes, temos dobladoras de chapa, temos 1000 historias para facer cousas. O caso é ter ganas de facelas, pero maquinaria e medios existen. Fixemos os soportes, traballamos aluminio, bueno, fixemos moitísimas cousas. E nada, só invitaros a que os paséis por ali e nada, aquí estamos. Moitas gracias.